Boa tarde, antes de nada agradecer ao Espacio Socialista Galego a oportunidade de estar aquí para compartir con todos vosotros esta reflexión colectiva sobre os problemas aos que nos enfrontamos e en particular vamos falar do novo modelo enerxético que teríamos que enfrontamos. Eu participo en distintos colectivos, un deles é Espera de Nada, con analistas en petróleo, que está preocupada precisamente por ese tránsito que consideramos necesario para un modelo energético diferente ao que agora temos. Esa preocupación por buscar unha nova forma de organizarnos con outro tipo de enerxía e con outras formas de uso de enerxía ven dada sobre todo por unha preocupación doble, por dúas cuestións ás que nos enfrontamos. Algunas delas quizás somos máis conscientes e outras son menos conscientes, que serían por unha parte o problema ambiental derivado do actual modelo enerxético que de alguna forma podríamos reducir para entendernos rapidamente a problemática do cambio climático, que ten moito que ver precisamente con a emisión de gases de efecto invernadero, con a combustión precisamente de recursos enerxéticos de orixe fósil, carbón, petróleo ou gas natural. O problema xa é de tal envergadura que por si mesmo xa debería levarnos a pensar que non podemos seguir con un modelo enerxético como o actual. Por outra parte, esta escaseza enerxética que xa estamos a notar, pero que imos a notar moito máis no futuro, e isto ao mellor non somos tan conscientes, pero que nos vai a obrigar tamén necesariamente a reformular todo o actual modelo enerxético para conseguir a enerxía que nos necesitamos para cubrir as necesidades, pero dun xeito totalmente diferente a como agora o facemos, e tamén buscando outras fontes enerxéticas. Esta escaseza de enerxía ten que ver fundamentalmente con unha situación específica que se está dando xa, que é ter alcanzado o teito de extracción do petróleo, de tal maneira que no futuro que vamos a observar é que non imos a dispoñer de máis petróleo do que dispoñemos na actualidade, senón que cada vez imos dispoñer de cantidades menores, e isto é realmente novidoso desde os dous últimos séculos que levamos deste novo modelo enerxético que coincide precisamente con esta civilización capitalista que cambiou o modelo enerxético anterior para unha base fósil. Esa escaseza nos recursos, na disponibilidade de petróleo, ademais vai ir acompañada seguramente en poucos anos de teitos de extracción tamén en outros recursos como poden ser o gas natural e posiblemente un pouco máis tarde o carbón. Isto vai a significar que, aínda que teñamos cantidades importantes de enerxías fósiles a nosa disposición, como decía, non nas cantidades que tiñamos até agora e desde logo non de unha forma crecente. Isto xa significa que consideramos que a enerxía é fundamental para manter un modelo de crecemento económico como o que se veu defendendo nos últimos séculos, pois vai ser imposible practicar este tipo de economía baseada no crecemento continuo cando non existe unha enerxía que aumente a par dese crecemento económico. Iso significa que imos a ir observando cada vez máis e a distintos niveles esta problemática enerxética, e deberíamos pensar non só en buscar outros recursos enerxéticos que nos permitan obter esa enerxía que complemente a caída dos recursos fósiles, como podrían ser as enerxías renovables, sino que deberíamos tamén reformular todo o modelo productivo e eu diría máis todo o modelo social no que estamos, porque
por moito que nos intentemos emprender unha carreira na que usemos cada vez máis enerxías fósiles para substituir esa caída da oferta energética fósil, vai ser imposible. O petróleo en particular, pero tamén as outras enerxías fósiles, teñen unha potencia energética moi concentrada que difícilmente vamos a poder sustituir por las enerxías renovables, ¿no? Ainda cando ese novo modelo energético terá que ser necesariamente un modelo energético baseado nas enerxías renovables. Pero, ademais, para determinados usos, enfrentámonos a unha encrucillada difícilmente resoluble, como pode ser o caso do transporte. Hai que pensar que bastante máis do 90% da enerxía que consume o transporte a nivel mundial son combustibles líquidos derivados do petróleo. Por lo tanto, non teríamos que mudar todo o modelo de transporte, que por outra parte é unha das bases tamén do actual modelo económico de globalización económica que basea precisamente parte do seu funcionamento na mobilidade das persoas, na mobilidade dos produtos e dos recursos naturais. Con unha escasez cada vez maior de combustibles líquidos, pois vamos a ter máis problemas para manter precisamente ese modelo. Deberíamos pensar en unha relocalización das actividades productivas, é dicir, xusto unha inversión ao que foi o proceso de globalización, a chegar a produción onde se consume, porque vai a ser quizás a única forma de reducir drásticamente a demanda energética por parte do transporte. Iso tamén nos vai obrigar, como decía, a repensar moitos aspectos a nivel social, é dicir, da vida económica, da vida social, das relacións económico-sociais, porque terá que ser relacións de moita maior proximidade, baseadas moito máis nos recursos locais, precisamente para evitar que haxa ese tipo de transporte que non vamos a ser capaces de manter. Así que o traballo nese novo modelo energético, como decía, tería que ser un traballo pola parte da oferta energética, cambiando cara un modelo que tire máis das enerxías renovables, sabendo que por outra parte, por moi renovables que sexan, teñen limitacións importantes, limitacións ambientais, porque non son inocuas, pero tamén limitacións en canto a cantidad de enerxía que podemos obter de aí. Hai que pensar que moita da enerxía que nos podemos obter de aí, por exemplo, pode ser producida en forma de electricidade, pero non para, ao mellor, outros usos energéticos, ou non da mesma maneira para outros usos energéticos. Por outra parte, temos que pensar, sobre todo, fundamentalmente, nese novo modelo energético, outro tipo de demanda energética. E esa outra demanda energética, como apuntaba, implica transformacións radicais económicas e sociais. Por iso, isto que non é algo que vai a suceder dentro de 50 anos, sino que estamos ante unha situación moito máis inmediata. A propia Agencia Internacional de Enerxía hai poucos anos admitiu por primeira vez que se estaban alcanzando ese teito de extraccións do petróleo, cousa que sempre se tiña negado a admitir ni siquiera a posibilidade de que isto se poidera dar, e ainda que agora fai apostas por obtención de enerxía fósil, pois con técnicas como son as do fracking ou cousas polo estilo, deixando aí moitas das esperanzas de manter o modelo energético actual. Pois sabemos que, por unha parte, nin é certo que a cantidad de enerxía que podamos obter con esas novas tecnoloxías é tanta como para sustituir a caída das extraccións actuais, e ademais sabemos cada vez máis os gravísimos problemas ambientais que se derivan desas novas tecnoloxías.